en Castrelo de Miño hoxe celebran a festa da anguía, que ninguén diga, na bacía do río Miño, que calor, non, de calor nada, teñen ali un club náutico espectacular para refrescarse, e ali mandamos a nosa compañeira Cristina para limpar se a dá suxeitado. Mira de como andan vivas. Vivas, non hai dúbida de que están. Cristina, toca limpalas, se sodes quen. Sí, dalle. Hola, Bernardo. Hola. Escapan, que escapan. Mirade como estamos aquí, cas anguilas, por favor. Están máis vivas que mortas, Estamos preparando as anguilas para a festa. Estamos aquí con Belén, que é da Comisión de Festas. Mirade como bailan. O proceso é o seguinte. Belén, contanos. As anguilas chegan vivas. Son anguilas para empanada. As anguilas chegan vivas. Como vedes, ainda están aquí coleando. Matámolas con sal. Logo, con serrín, metémolas. Estas deslomamos, cortamos, quitamos a espiña e troceamos. As que son para empanada. Logo, as de fritir, que xa temos todas congeladas, bueno, se xa descongelando, o que facemos é, pois o mismo, matalas con sal, lavamos, logo limpamos con serrín, quitamos a tripa, que está todo por dentro, e logo lavamos de novo para quitarlle toda a porquería, e masámolas a vacío e congelámolas. Cando empezades a preparación desta festa? Pois empezamos cando a anguía non está en veda. Por exemplo, en outubro fixemos 2 domingos e logo continuamos en maio e rematamos, pois fai 15 días. E ahora, sabedes, a última hora con unhas anguías boas que nos viñeron para empanada. No, que estas anguías son enormes, grandísimas. Mirade como bailan. A sal fai que se lle cambie a cor. Sí. Verdade? Rebozanse entre elas. Sí. E logo isto lávalo para quitarlle o limo e a sal. E logo eso, serrín para... Vou coller unha, Ángela, voume atrever. Ai, mira, eu na miña vida fixen isto, Mirade como se... Esta ainda está morta. Ainda se move algo. Ai, carallo! Non me fai falta. Mira, esta é a 30ª edición, non? Esta é a 30ª edición da Festa da Anguía, sí. É unha edición moi especial, porque, bueno, é unha festa na que somos 8 da comisión, pero son 27 persoas, entre 27 e 30, veciños e veciñas que nos veñen a axudar de forma altruista. Nos limpamos 750 kilos das pequenas e das gordas 40. Sin eles a festa non sería posible. Efectivamente. Agora o seguinte proceso que sería botarlle auga. Agora o seguinte proceso exactamente sería botarlle auga. Hai que quitar todo aquí e apartámolas, pero bueno, ainda están algo vivas, así que hai que esperar un pouquiño. Bótalle agüeña aí. Vanse empezar a mover agora, non? Sí, vanse empezar a mover porque ainda están algo vivas. Bueno, esta parece que está bastante morta, pero... Bueno, xa vedes que é unha recua de traballo, solo para a festa dura 2 días, non? A festa dura 2 días, pero nada, pasado mañá rematamos e xa pensando o ano que ven. Isto é un descansar, un mes, e logo xa volvemos a empezar. Pois xa vedes, aquí, desfrutando. Vamos quedar aquí con elas a axudarlle a limpar as anguilas. Bueno, eu non sei se poderei axudar moito, pero bueno, aquí quedamos bailando con elas. Xa sabedes, hoxe mañán a festa da anguía en Castrelo de Miño. Con Marbella París de Noia. Home, aí a comisión lembrando que verbena vai haber. Estou flipando, porque papala na empanada é moi sinxelo, pero ver todo o proceso previo nunca o vira, ese proceso co sal. Que se non podes, están recubertas como con limo, chamarase de outra maneira, e senón non hai maneira de agarrarlas nin de limparlas. Pero que as matou botándolle sal. Quedaron aí fulminadas. Planazo, despois do traballiño que dá. Pero ten en conta que córtala e os cachos siguen movéndose, Sí, é tanto. Pero que ademais aí estamos a falar de unha comisión, pero ben traballadora, porque, ollo, a empanada fan a eles, hora da comisión, fan a empanada, todo. E logo levana a cocer ao forno da panadería. 750 kilos, dixo, de anguía. Pois non sei que terás que dicir, Ana Galloso, pero en Castrelo de Miño teñen planazo.